Dicíamoslo ao comezo, Ardentía, un grupo de referencia no folk galego, cumpre 35 anos. 5 discos despois, nese tempo, nun deles, en adiante, por exemplo, estaba esta peza, Xota, do Panadeiro e do Escano. Isto foi nun concerto en Tui, pero para que a música non a leve o vento, a Ardentía decidiu celebrar o seu aniversario publicando todas as pezas dos seus 5 discos en todas as plataformas digitais. Luís Prego e Cristóbal Pascual son dous Ardentía, un deles desde 1989. Como estades os dous? Moi ben. Estabadesme contando que Cristóbal sí que foi fundador desde o 89, Luís entrou un poquinho máis tarde. E eu quería vos preguntar, como lembrades aqueles finais dos 80 ou principios dos 90 no contexto da música folk? Bueno, era un momento de moito movimento, moitos grupos, moita xente con inquedanzas de aprender e de ensinar tamén. Entón, xuntouse, por exemplo, en Vigo, que é onde estábamos nós, pois Antón Corral, con Mosenas, un montón de xente que recollendo a música, a tradición anterior, pois deulle unha volta e fixo que a xente nova se emocionara con esas músicas, surdira pois todo o panorama que despois surdiu con Carlos Núñez. Foi un estourido no 80, principios dos 90. Ti como o lembras, Luís? Era unha efervescencia de grupos, non? Eu creo que... E logo había tamén discográficas que contaban moitísimo cos grupos noveis que estábamos a salir. Por exemplo, os Carunchos, que estuveron aquí 2 semanas. Sí, lembro tamén Rumbadeira. Había unha chea de grupos que estaban salindo con este folk tradicional con sabor galego. Sí. Daquela facíase, houbera unha época na que había un folk tirando máis cara ao norte, non? Con reminiscentes irlandesas. Agora estamos nun bon momento, creo, porque creo que temos de todo, non? Agora podes atopar desde un punk hasta un folk moi elaborado, hasta... A electrónica está pisando tamén moi importante. Música tradicional. E rapazas como, bueno, agora hai tanto as tanxugueiras como... Bueno, é que hai moitísimos grupos para escoller agora que maman do folk ou da música tradicional, pero que, bueno, hai vertentes para todos os gustos. Por iso era importante ao mellor que publicarades eses discos en plataformas digitais, porque o mundo cambiou. Estábamos falando, xa non se traen discos, xa casi ninguén trae discos ao plató, a Ave trouxo un outro día un disco ao plató, pero xa non se fan moitos agasos que publican en vinilo, polo menos para coleccionistas, estas cousas, pero os discos, a música agora está toda xa en plataformas digitais. Sí, estou seguro que nos no seu día recollíamos discos, casetes, que tamén había casetes cando empezamos a traballar, e agora a xente seguramente non coñece moitos dos discos de Milladoiro, de Luarna Lubre dos primeiros ou de outros grupos, non? Entón sí que é bo que as novas xeracións teñen acceso a toda esa discografía, porque así poden aprender e coñecer moitos temas que seguramente senón non os escutaría nunca, non? Bueno, e despois están outros temas que les pensan que son temas populares, pero que son de grupos, neste caso, como do grupo Ardentía, que ou fixestes adaptacións de pezas populares, son pezas de composición e que foron rulando ata convertirse en unhas pezas populares que casi todo o mundo recoñece. Iso debe ser un subidón. Sí, cando escoitas a xente cantando o mesmo Arrieiro que gravamos Ardentía, pois non creo que foi no segundo disco, e con as mesmas coplas que cantamos nós, e xa poñen tradicional, xa é tradicional. Non saben que detrás desto hubo un traballo de recolla, de eso que dices ti moitas veces, de facerlle pois unhas pontes musicais para adaptalo un pouquiño. Claro que é un subidón, escoitalos, bueno, de todas maneiras é unha maravilla. Agora a recollida faise en Spotify, pero bueno, é certo que
que os músicos antes, os vellos gaiteiros, eu así polo que fun falando con eles, dicían que moitos aprendían de oído, que pasaba unha banda, que pasaba un grupo de gaiteiros, poñíanse debaixo do palco e aquilo quedaba. Pero ahora, o que estamos dicindo, as novas tecnoloxías son unha necesidade e isto permite tamén facer música de outra maneira, non? Ves? Sí, bueno, agora que non está metido un pouco en electrónica, pois, pero que nós non necesitamos tampouco. Hai unha chea de grupos que non precisamos de autotune, nin precisamos de loops, por iso seguimos tendo o mesmo son, creo que irreconocible de Ardentía dende que nos quedamos, pero que sin desmerecer o que fan os demais, porque hai xente que sí que está aplicando estas novas tecnoloxías á música tradicional. Bueno, e temos a Bayuca, por exemplo, que é unha maravilla. Fai moitas, moitísimos. E fan unhas cosas maravillosas, con pezas das que nós facemos outras versións, e aí... Pero, bueno, os ardentías sempre fostes arriscados tamén, por exemplo, a hora de meter instrumentos. Non eran habituais os buzukis, non eran habituais, non sei, unha guitarra acústica, non era habitual, non sei, un saxofón, unha arpa, e vos ibades metendo ese tipo de instrumentos ao longo destes anos. Si, foi unha das nosas vocacións, non? Trasladar a música tamén a outros ambientes, non? Entón fuimos introducindo outra serie de instrumentos. Empezou con zanfona, con uzuki, e moita xente nos decía, bueno, que vos non sodes un grupo de música tradicional, sodes un grupo xa folk. Nos entendemos que a música tradicional, a pesar de que cambie instrumentos, é a esencia do que nos facemos, non? É mellor facer música tradicional con outros instrumentos que a facer música que non é tradicional con instrumentos galegos. Eso é o noso parecer, non? Comentabades vos o tema de as novas tecnoloxías. Nós somos abanderados dese tema. De feito, no ano 2000 nos fixéramos uns temas con unhas bases discotequeras, non? Pero, bueno, como proba do que se podía facer, non? A nosa liña é outra, pero sí que esas novas tecnoloxías permiten que a xente teña máis expresividade ou que teña novas ideas para facer outras cousas máis modernas. Ibas decir algo, Luís, que estabas aí rindo mentres falaba Cristóbal. Non, que é tan boa unha cousa como a outra. Creo que sí, porque hai xente que está tocando música tradicional, digo, con instrumentos tradicionais, músicas actuais, non? Totalmente actuais, que non teñen nada, que non beben nada de raíz. Sin embargo, tocan con... Por exemplo, estou pensando no proxecto de Mythic que fai Álvaro, que tocan músicas da televisión, do cine, con gaita galega. Xa que ahora xa a viaxe de ida e volta, xa se mestura todo e non está mal. Estamos vendo imaxes dun alalá, creo que 2008, creo que era desa época. A festa, que é o que estaba desmontando vos aí, neste caso era no soto dunha casa, da casa de Xosé Luís, a festa é o único que non cambiou. Os ánimos, o obxectivo de facer bailar a xente que te está mirando, que te está escoitando, non? Sí, pero sí que mudou que cada vez temos menos lugares para facer esa festa. Menos? Eu creo que sí. Por lo menos, por exemplo, na nosa contorna... Sin embargo, hai moitas máis festas de tipo folk ou tradicional que antes non había tantas. Antes tiñamos bares nos que xuntábamos, tocábamos dun grupo con outro e agora cada vez... Lembro cando fixamos este programa que falábamos dun bar da zona de Vigo, de algúns barrios de Vigo, nos que sí se podía facer eso, agora non. Agora cada vez hai menos lugares nas cidades para a música tradicional, creo. Bueno, é moi difícil programar para algunhas salas, ainda fai pouquiño falamos con salas que programan moitísimo como Arca da Noé, por exemplo, pero claro, se te decatas nas cidades non hai tanto. Temos a Coafola está aí na Coruña, poucas cousas, o Clavicémbalo en Lugo, eu creo que... Pero a música espontánea en bares, agora, bueno... As crechas en Compostela, pero claro, a música espontánea... Claro, que está bastante prohibido agora tamén eso, non? O de facer ruido, e que... Exactamente. Moita legislación alrededor que tamén acabou un pouco con... Que bar se atreve a ter estas 4 da mañán, ou estas, como se facían antiguamente, estas festas, estas xuntanzas de gaiteiros, agora non se pode. Bueno, nada, cara ao futuro, que vedes, Cristóbal? Bueno, cara ao futuro inmediato un disco novo. Sí. Nós temos previsto facer un disco novo, sacar uns vídeos, como decían os vellos, que esperamos para o ano que ven? Seguir vivindo, xa levamos 35 e o noso objetivo é seguir vivindo, seguir participando coa xente, seguir compartindo as nosas vivencias, que a través de 35 anos son moitas, o que nos anima a seguir un ano máis co grupo. Sí que faremos cousas novas, porque sempre estamos facendo cousas novas, porque non podemos aburrirnos, e nos, cada ensayo, sempre estamos con cousas
cousas novas, non? Con temas novos, chega Luís, outro tema novo, pois veña, a ensayar. O que nos gusta, non? Esa é a parte boa, e o ben levadiños que sodes, e o que vos gusta facer música e facer que a xente disfrute da música. Moitísimas grazas, Luís, moitas grazas, Cristóbal, por estes 35 anos. Animamos a todo o mundo a que entre nas plataformas musicais para escoitar pezas que o mellor non coñecían ou non sabían que eran de Ardentía. Moitísimas grazas aos dous. Moitas grazas a vos. Un placer.